Hola, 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 hola. Que tal, amigas e amigos de Comer e Falar, de Comer e Falar Live? Estamos con unha nova xornada destas charlas, deste ratiño de, como digo eu, de radio televisada, vale? Non o estamos emitindo por radio, pois estamos emitindo a través de... bueno, imos saudándose a xente que vai entrando. Hola, Ana, como estamos? Isto que se nos foi aquí, así. Saudamos, aí está, Manuel tamén que anda por aí. Hola, saúdos a todos e a todas por aí. Xa sabedes, estos Comer e Falar Live o que tratan é, por unha banda, entretervos un ratiño, entreternos nós, que tamén é necesario, e convertirnos un pouco na vía de comunicación e de contarvos historias, non solamente, como é lóxico nestes días, relacionados coa gastronomía, sino un pouco pois por esta situación que estamos vivindo excepcional todos, non? O importante é chamar sempre a responsabilidade a que estemos nas casas e que se estades aí conectados, se non estades escoitando un ratiño, pois é un luxo para nós e agardamos levarvos o entretemento necesario. Aquí están hoxe Noemí e Rosalía. Hola, Chus, que tamén está por aí. Temos Cruzat, tamén anda por aí. Hola, José. A ver se falamos un día destes tamén, Saúdos tamén para Emilio, que tamén anda por aí. Antes de nada, e sobre todo, por riba de todo, feliz día do pai a todos os pais, feliz día de San Xosé a todos os xosés. Eu teño por partida doble, por eso teño estas dúas maravillosas rapazas aquí, que como ven elas din, aí está, son o seu influencer favorito. Con isto é imposible non estar feliz e contento. Bueno, enseguida chamamos o noso primeiro invitado. Nesta charla que imos a ter con o noso primeiro invitado, tamén incorporaremos a charla cunha boa amiga que está por Barcelona, que ademais é unha gran profesional, e queremos tamén que nos conte como se está vivindo por ali. Esa vai a ser a tónica e a mecánica de todos estes días. Como xa vos dixen, hola Nieves, que tamén anda por aí, como xa vos dixen, o que queremos é ser tamén unha vía de comunicación, unha vía tamén para contar historias de persoas que temos por aí. Xa temos contactado con algunhas persoas que están noutros países, que serán, que iremos charlando tanto nas conexións de mañán como nas conexións de tarde-noite, vale? Xa sabedes que as 8 voltamos outra vez, vale? Temos amigos en Noruega, temos amigos en Australia, temos amigos... Si vos tedes algunha persoa coa que podamos contactar a través de Skype e que poda estar connosco en directo aquí nestos Facebook Live, por favor, enviádeme un correo electrónico a comerefalarsiradio@gmail.com, vale? comerefalarsiradio@gmail.com. Bueno, están activas, como podedes comprobar, hoxe temos animación de fondo. Hola Adriana, que tamén anda por aí, grazas por esa felicitación. Estou, creo que xa podemos chamar ao noso invitado, non? Veña, imos a chamalo, a ver se está preparado a bailar. Que anda aí? Como podes comprobar, hoxe temos... Que anda aí? Pepe, baixa o sonido do live. Baixa o sonido do móvil. Aí está, Pepe, que está o tío aí, Pepe, escoitasme? Listo, estou. Bos días, Pepe Oliveira. Non sei, imos a ver se conseguimos poñer isto de forma que se te vexa razonablemente, porque temos ese fogonazo de fondo da luz que nos pega aí, ese corpo serrano que ti tes. Bueno, hola Alex de Glavistró, hola Miguel González. Eu a ti non te vexo, Non fai falta, estás vendo a miña cociña, ti non contes o que estás vendo, vale? Porque está feita un desastre, vale? Se asomo así sí que me ves, vale? Pero este é o xeito de poñernos para que os que estades ao outro lado podades ver perfectamente pois o que estamos a facer. Bueno, don Pepe Oliveira. Agora imos a coñecer mellor a Pepe Oliveira, vale? Quen é Pepe Oliveira, aparte de ser eu creo que podo presumir de ser un dos meus mellores amigos, sen dúbida, Efectivamente. Imos a saber moito máis del. Pero antes de nada, Pepe, sintonía. Comeza Comer e Falar Live. Con Xosé Manuel García.
Pepe, sabes que aquí non nos aburrimos nada. Agora seguimos a charlar un ratillo con Pepe, escoitar un poquinho a Pepe Oliveira. Grazas, Conchi, que tamén anda por aí. Hola, Olga. Todos os que ides entrando. Lembrade, a mecánica xa sabedes, eu vou a charlar un ratillo con Pepe, pero vos podedes facer as preguntas que queirades, todo o que queirades, vale? Felicidades, Pepe en particular, pais en xeral, Miguel González. Igualmente, gracias. José Manuel. Igualmente. Aquí por partida doble, por extensión a todos os nosos amigos José e papás. Efectivamente. Bueno, Pepe, primeiro, ante todo, en Ourense estás ubicado. Exactamente. Que tal está todo? Como vas por aí? Ben, todo moi tranquilo, as rúas, bueno, bastante baleiras, a xente parece que se vai concienciando un pouco, para comprar o pan pois gárdase a distancia regulamentada que está de máis de 1 metro ademais. Bueno, parece que vai por bo cauce, que ademais é o único cauce que temos para que isto se pare. Bueno, entre o Venres e hoxe, si é certo que todos vivimos unha situación un pouco a cabalo das decisións que se iban tomando sobre a marcha, que non quedaba claro se comezaba ou non o confinamento, e a xente tamén é certo, a parte dos irresponsables e irresponsables que todavía sigue habendo, non? Que afortunadamente xa vai habendo menos, non? Pero eu outro día en Ourense vin unha situación que é un pouco para min a sensación de que nos pilla todos un pouco isto co pé cambiado, e que os propios políticos non saben as decisións que tomar, non? Porque falaba outro día con Miguel González, por exemplo, que todavía o sábado pola mañán, ante unha situación xa de confinamento de estado de alarma, por exemplo, non estou culpando os policías municipais, pero quero dicir que eles terían a súa orden ou o que sea, ou non terían unha orden contraria e ainda estaban multando nas zonas de hora, non? Quero dicir, foi todo, isto creo que nos pillou a todos un pouco co pé cambiado, non? Sí, no, vamos a ver, eu penso que é unha situación que bueno, que nos colla a todos de nova. Vamos, eu xa me considero desde unha idade avanzada, bueno, son 66 anos sin vivir nada parecido a isto, non? Entón, bueno, o tema das multas eu creo que foi nada, un erro, inda que hai un tolo aí posto, pero bueno, creo que a tanto non chega e as sancións esas retiráronse todas, non hai. Bueno, Pepe, Despois víanse algunhas escenas que se vían destes vídeos, algún bar que abría igual, a cafetería que abría igual, que tiña que ir a non sei, mira, nós temos un problema, que hai moito cuñado e moita cuñada. Eche eso, que todos saben a toro pasado, non lles importa andar nas entrañas de nadie se obteñen o máis mínimo rédito político, ou que eles creen que obteñen o máis mínimo rédito político, cando nesta ocasión temos que remar todo na mesma dirección. E tú coñeces o que eu penso, é que o meu pensamento está nas antípodas de Núñez Feijóo, presidente de Galiza. Pero neste momento penso que está dando a talla e temos seu lado para remar con el. A mí gusta de falar con Pepe, primeiro porque non ten pelos na lingua, porque é un tipo que dende a coherencia trata de mostrar as súas opinións, que podes compartir ou non, pero polo menos si é certo que Pepe non cala as súas opinións e as fala abertamente e fala claro, vale? Insisto, aquí non é unha cuestión de que compartamos opinións ou non. Eu creo que a única opinión que está claro que é compartida é que todos temos que remar para o mismo sitio. O sea, exactamente. Despois haberá tempo de analizar a situación, de ver quen se equivocou, quen non se equivocou, quen o fixo ben. É algo que neste momento penso que é o que menos nos tiña que importar. E hai algúns que parece que lle vai a vida neso, sin importarlle toda esa xente que está enferma, todos os que temos aínda familiares maiores que nós, estamos preocupados por eles, ainda que están nun aislamiento pois total, pero eles non lles preocupa eso, só lles preocupa a súa carroña. Bueno, perdón por... Non, isto afortunadamente aquí nos permite falar sin ningún tipo de cortapisa, insisto, o sea, aquí non se trata de que compartamos
ou non a opinión de cada un de nós, sino que se Exactamente. poda expresar libremente, vale? Despois, insisto, cada un, eu creo que somos eu creo que precisamente deberíamos de ser seres inteligentes e ser capaces de ter cada un o noso criterio, vale? Eu ponía unha crítica estes días atrás nas redes de que estaba un pouco canso dos que compartían cuestións relacionados coa política nesta situación, non? Porque estaba un pouco... Porque eu vou a repetir un pouco o que dixen nesa publicación, e que a política o único que está facendo é desunirnos a todos, non? E crear bandos. E non estamos en situación de crear bandos nin desunirnos. Xa verá tempo de poñer a parir os políticos os que queiran e os que non, pois que non o fagan, pero estamos nun momento no que temos que tratar de buscar a coherencia de verdade, deixarnos de tantas historias, das cuestións políticas, de desunirnos máis, porque os políticos o único que levamos aprendido deles nestes últimos anos é que nos levan a desunión, ao e tú más, non? Entón, ao final é unha cuestión... Estamos na política de... Efectivamente. Aproveito para saudar a Juan Pablo Lorenzo, a Pedro Tomás Estallo, que tamén está entrando por aí. Pepe, ti que eres un tío con experiencia e cunha idade, como diste xa, como máis que peinar canas, verdade? Ninguén nos imaginábamos de ninguna maneira estar así, Pero absolutamente, isto é algo que nos está desbordando a todos. Pero vamos a ver, con independencia dos sentimentos que podamos expresar hacia os que falezan e sobre todo os seus familiares, coido que isto non nos vende todo mal para que fagamos un examen de humildade, de que dentro do universo somos unha auténtica porquería, que un virus pois que nos mete a todos na casa, paraliza toda a actividade económica, paraliza toda a actividade política, casi a política. Isto é un auténtico desastre, colapsa a sanidade. Se non temos sentido común e non sacamos as conclusións que hai que sacar desto, apaga e vamos, temos merecida a extinción como especie. Máis claro non se pode decir. Bueno, quería... vou tentando... A ver, si se me cola algún comentario, perdoádeme, vale? Pepe, vou vendo aquí algunhas cuestións, por exemplo, aquí Nieves que di, tal cual, todos a unha, e así conseguiremos tendo vida para tirarnos os trastos. Que razón tiñas se tes sonrisitas? Bueno, sonrisitas só vai por min, gracias, Nieves. A nosa querida Bianca tamén, que anda por aí. Hola a todos, un saúdo especial a todos os papás. Gracias, Bianca. Que di Adriana? Adriana di que importa moi pouco a ideoloxía e moito máis a empatía. É unha pena que non todo o mundo o entenda. Bueno, pero polo menos os que si a temos que tratar de transmitilo e tratar de transmitirlo tamén aos nosos fillos, que son os primeiros os que temos que facerlles entender o importante do concepto da unión, vale? O do concepto de que temos que facer as cousas xuntos para que podamos sobrevivir a todas estas cousas, non? Pepe é un tipo optimista, ademais, co que teño compartido moitos ratos. Eu creo que o 99% deles vos. Moi vos. Os malos son solamente cando me preocupa, vale? Cando de repente se me cae diante miña, cousas así, que... Ese, que temos un moi malo, que me enfadou moitísimo, aquela subida... A ver, non sei que coño de fervenza. Mirade. Polo monte arriba, chovendo. Mirade, aquí onde vedes a Pepe é un tipo, xa ves que está sorrindo todo o rato, ten o seu carácter, pero bueno, non é unha cousa... Pero eu recordo un día, nunha visita que fixemos a unha fervenza lá en Portugal, que nos choveron chuzos de punta. Bueno, e que como se non houbera mañá. Nunca vin a Pepe cabreado como ese día que chantou a cámara e dixo: non sigo máis, quédome aquí, así tal cual como vos estou dicindo. Isto, díxome, cando foi eso, dixen: Pepe, vas ter moi mala vellez, vas dar moi mala vellez. Bueno, aí algo acertaches, cada vez volvome máis cascarrabias. Sí, non? Habría que preguntarle aí a jefa a ver que di, pero sí, de verdade, este home, cuidado, cando saca o nervio, mi madriña querida. A ver, máis comentarios, Pepe. Di Conchi que eu penso que nestes momentos cada un vai a quedar retratado,
os tristes fora das nosas vidas. Ben, Pedro Lalo, gran cociñeiro e moi boa xente. É bo amigo, moi bo amigo. Que di felicidades, Pepe, Unha aperta, querido Pedro. Bueno, igualmente. ao longo de toda esta hora podedes facer preguntas a Pepe, podedes comentar todo o que queirades, tentaremos estar atentos a todo o que vades poñendo aí, vale? Agora imos a coñecer o Pepe gastrónomo, o Pepe gastronómico, vale? Pero primeiro, Pepe, xa sabes que aquí temos o cacharriño, este, o que lle digo, para a música, ok, Google, saluda a Pepe. Hola, me encanta conocer gente nueva. É así de... Temos que quedar un día a tomar un café con esa muller. É fantástico. Bueno, Isa, benvida tamén. Felicidades a todos. Pepe, Joses, Papis, etc. Grazas, Isa. Bueno, Pepe, imos coas selección musical. Comecemos. O teu primeiro favorito. Que queres escoitar? Mira, si vou ter máis dun, prefiero guardar un po final. Veña, pois dalle o primeiro. Tú pensa que eu me quedei na música moi atrás. Que va, que va. Eu teño visto... Bueno, o mellor é unha música que o ritmo eu teño non vai visto... de acorde con esto, pero... Eu teño visto a Pepe bailar reggaetón. Pensando un pouco en que o sol vai volver a brillar, pois gustaríame escoitar La Casa del Sol Naciente de The Animals. A ver, voy a seguramente moitos dos que estén escoitando isto non sepan nin que exista a canción. Sí. Pero espera, a ver se ahora son capaz, co meu inglés, de que a señorita esta entenda o tema, vale? Ok, Google. Ponme The House of the Rising Sun de The Animals. House of the Rising Sun de The Animals. Te lo pongo en YouTube Music. Aí estamos. Escoitamos un ratiño desta selección musical que nos fai Pepe Oliveira aquí en Comer e Falar Live. There is a house way down in New Orleans. They call it rising sun, and it's been the room of many a poor boy. God, I know I'm one. Qué grandísimo clásico, Pepe? Guau, guau. Estos que ponen así os pelos como escarpias, así. Son pero clásicos que perdurarán sempre, Fíxate que o que pasa ca música, hai música dos teus tempos e dos meus que perdura, pero tes a sensación de que a música que soa hoxe en día que vai a perdurar pouco, verdad? Dame impresión, a mí dame a impresión de que sí, o mellor é un pouco de incultura musical pola miña parte, pero eu penso que hai moita música que non ten consistencia, non aporta valor ningún para perdurar no tempo. E a pregunta mamporreira sería: crees que coa gastronomía pasa o mesmo? Vamos a ver, a impresión que dá, utilizando un término que é moi usado, aparentemente parece que hai un pouco de burbulla neste tema. Penso que a cociña, salvo algúns e tal, está retornando bastante a cociña nosa, a cociña de sempre. De feito, o outro día que tiñas aí a Miguel, a mí recórdame, cando Miguel é moi creativo, pero eu nos seus pratos
sempre vexo a cociña que se fixo sempre, non? El dalle un toque, dalle unha volta, pero sempre igual cos nosos amigos Dani e Julio de Nova, que fan tamén, ao final, o pose a cociña de antes. Eu penso que o camiño vai por aí. Bueno, o Pepe gastronómico, vale? Porque un pouco queremos saber os que non o coñecedes, que, insisto, como está pasando con moitos dos que pasan por aquí, sodes poucos, vale? Pero quero que a xente coñeza a este Pepe Oliveira que temos aquí diante. Un blogger... Bueno, eu tampouco teño tantos méritos como... Bueno, ti deixa... aquí quen é o presentador? Ti deixame a min, Vale. Bueno, digo, que é un tipo que ten unha serie de vivencias detrás maravillosas, non? Que non sempre se dedicou a isto de contar cousas a través das redes sobre a gastronomía e sobre esa cociña maravillosa que fai, non? Porque ti antes adicabaste a outras moitas cousas. Contanos un poquinho a que te dedicabas e como chegas a isto da gastronomía ti ou isto de escribir nun blog. Vamos a ver, eu evidentemente tiña o meu traballo. Eu traballaba aquí nunha empresa agroalimentaria en Ourense e bueno, o das redes sociais como que tampouco me chamaban moito a atención, non? Cando foi que empezaba todo isto e tal e cual. En cuanto ao tema de gastronomía, eu sempre cociñei na miña casa, non é algo que me viñera sobrevenido a posteriori ni nada deso. Millor ou peor, pero sempre cociñei. E fruto desta afición que eu tiña pola cociña, pois surdiu, como comentábamos onte, que a Escola de Vilamarín aquí en Ourense fixo un nocturno, non? Pa xente que traballaba. E a parte da xente que necesitaba, pois, que lle villa moi ben sacar o título, apuntámonos algúns cocinillas tal. Foi unha experiencia estupenda que me aportou un montón. E a partir de aí, pois, fui entrando un pouco nas redes sociais, creei un blog que ten o seu irmán xemio en castelán. Eu creo que foi casi dos primeiros que se fixo na nosa lingua, en galego. Bueno, con éxito, con picos para arriba, para baixo, pero eso é o que menos me preocupa. E ca idade de xúbilo, porque eu levo 8 anos en idade de xúbilo. Ui, espera, Pepe, que non escoite isto a jefa aí, Di aí Raquel que necesita un home como Pepe. Ai, Dios. Bueno, podemos falar. Bueno, o blog de Pepe é As Pequenas Viaxes, vale? As Pequenas Viaxes. Aparte do outro blog. Bueno, ainda que cada receita ten o seu enlace, claro, do de galego ao castelán e do castelán ao galego. Efectivamente, As Pequenas Viaxes, vale? Dime. Non, sigue, perdona. Non, entón empecé co blog, empecé a meterme nas redes sociais, Facebook. Como sabes, hai unha rede que a min non que se me atraganta, que é Twitter. Eu sei que todos estades en Twitter, que en Twitter está a vida, que isto é tal, pero eu ando co meu Facebook e co meu Instagram, porque outra das pasións que tuve sempre é que a verdade é que a cultivei xunto ca gastronomía é a fotografía. Non sei se fago millores ou peores fotos, a min dame o mesmo. Estoulle, sobre todo agora que teño moito tempo, estoulle dedicando pois bastante tempo. De feito, nestes días de encerro, eu estou propoñendo todos os días, hoxe ainda non o fixen porque tuve problemas con este puñetero portátil que non quería ir. Agora parece que vai. Casi non temos a entrevista hoxe, imaginade, Casi polos pelos, Polos pelos. Entón estou facendo todos os días que a nosa... Inda que non podamos sair da casa, a través de álbumes de fotografías que eu levo feito, facer viaxes, non? Entón, bueno, pues viaxamos por parte da Coruña, que vai ter a súa continuación, estuvemos viaxando polo Algarve,
estuvemos en Santo Estevo, hoxe imos ir a un zoolóxico, non? Entón, penso que a nosa cabeza nos pode levar a viaxar por todos eses sitios, e esa é a maxia, unha das maxias que ten a fotografía, e que fai que a nosa cabeza traballe, non? A Ribeira Sacra vai estar moi presente, que sabes que eu teño unha fixación con enseñarlle a todo o mundo a Ribeira Sacra. Bueno, Pepe, mira, escoita. E así vamos tirando, José Manuel. Escoita, Conchi di, as fotos de Pepe son do mellor que se pode ver. Agora che falo de eso. Me di Oliveira... bueno, por certo, estaba Víctor o Bandullo por aí. Mandámoslle un saudiño. Que sabes que te queremos. Di que as fotos son boas, lambón. Di Emilio Vila que o seu sogro é fan absoluto dos teus mexillóns con alioli de mazá e marmelo. Ese é o amigo Emilio, que quedou enamorado. Di Nieves que xa o dice o seu fillo, cada rede ten a súa idade e cada idade as súas redes. Pepe, ela contigo, co Face e Instagram, comida e fotos. Perfecto, Nieves. Bueno, está Nacho Vázquez por aí tamén, un gran referente gastronómico. Si non me entrevistas, cuento lo tuyo con el orujo. Entre tanto, galego, necesitas un toque andaluz. Nacho, xa te entrevistarei, conta con elo, Amistades peligrosas. Adriana que di, Conchi, cociñando setas é do mellor que se pode coñecer, Pepe. Sí, señor. Saludos dende Alicante de Nacho, o amigo Nacho que está en Alicante. Nacho, que falaremos contigo nestes días. Conta con elo, porque aparte tamén así nos contas un poquinho cal é a situación por aí, para que nos vayades contando un poquinho as vosas vivencias nos distintos lugares nos que estades. Precisamente, en un rato, imos a irnos a outra cidade, mentre seguimos con Pepe, por suposto, para coñecer de primeira man como están as cousas noutros sitios. Pepe, outra canción, outro artista, outra música, dime. Bueno, pues ahora vou vos dedicar, sobre todo a ti especialmente, e a Miguel, que non se me enfaden nin os amigos máis, pero quero que lle digas a señorita esa, a min unha música que máis me gusta é a famosa New Age, non? Que eu penso que son os clásicos do futuro, polo menos algúns deles. Entón, a ver se encontra por aí a canción de Lito Vitale, Ese amigo del alma. Ok, Google, ponme Lito Vitale, Ese amigo del alma. De acuerdo, Ese amigo del alma de Lito Vitale Cuarteto. Te lo pongo en YouTube Music. Gracias, guapa. Escoitemos un ratiño, un grande Lito Vitale, ademais, por certo. Saúdos para Laura, Isa, que nos manda saúdos de Laura, súa filla, por suposto. Saludos a axudante guapa da dereita da imaxe, Noé, que está aquí botando unha man de vez en cando. Gracias, Nacho. Non sei si... Creo que tes moi alto aí o live, non, Pepe? Estou escoitando entrecortado agora, neste momento. A ver, e agora que tal? Ahora mellor. Bueno, o que decía, isto ímolo facendo sobre a marcha, vale? Vou tratar de engadir sobre a marcha Mira, permítesme que che faga un comentario sobre esta canción que sonou. Sí, dime. Nunha entrevista que lle fixeron a Lito Vitale que permitía preguntas, levantouse un rapaz
e díxolle que estaba a piques de suicidarse. Ostras. E que nese momento sonou na radio esta canción e que foi o que lle fixo pensar que non merecía a pena. Eu penso un compositor como se ten que sentir para que unha composición súa salve inda que sea só unha vida. Eu creo que eso Pareceme genial. Para min xa simplemente, imagínate, a sensación de que haxa xente aquí conectada, que este compartindo con nos este tempo, que estemos facéndolle o seu tempo mellor nesta actual situación, para min é impresionante. O sea, que imagino que o que pode pasar pola cabeza precisamente dun compositor para que lle digan eso ten que ser alucinante. Sí. Bueno, decía Pepe que Venga. vou intentar facer esta, vamos a ver, esto estamos facendo un pouco sobre a marcha, vale? Vou tentar aquí O que conectar, saia. imos a intentalo, vale? Agregar, eu creo que, a ver, agregar. Estou aquí facendo todo sobre a marcha, vale? Non vos preocupedes, Estamos intentando incorporar a unha invitada a nosa conversa, a ver se é posible. Estamos chamando. Ah, aí está. Hola, Liz. Ay, Como estamos? hola, Hola. ¿qué tal? Que tal? Bueno, qué maravilla, esto de ter así de repente a dúas persoas en charla. Bueno, Liz Ochoa está en Barcelona. Liz Ochoa é unha grandísima profesional, entre outras cousas, do mundo barista. No sé si entiendes muy bien el gallego, pero precisamente por deferencia voy a pasarme al castellano, Liz, para que nos entiendas más fluidamente, ¿vale? Muy bien, muy bien. Bueno, Entiendo el idioma. tú estás en Barcelona, ¿verdad? Sí, Bueno, antes de nada, antes de que te conozca un poco mejor la gente desde tu parte profesional, cuéntanos pues cómo está siendo la situación ahora mismo en Barcelona, lo que estáis viviendo ahí, y tus sensaciones personales también. Cuéntanos. bueno, aquí la gente ha cumplido el confinamiento, la gente mayor y como de mi edad, pero los jóvenes, así adolescentes, no lo cumplen y andan en la calle. Y bueno, la gente le grita de los balcones y eso, los restaurantes y establecimientos de comida han cumplido la normativa. Y bueno, lo que se ve pues en las noticias, pues creo que la realidad es un poquito más grande. Claro, pero es impresionante esto que nos estás contando. O sea, me dices que todavía hay gente que sigue, sobre todo adolescentes, que siguen tomándose esto un poquito a pitorreo. Me preocupa más que eso, en este caso, los padres, que permiten que eso esté pasando, ¿no? Sí, de verdad que creo que desobedecen por completo, porque de hecho a Cataluña son los que han tenido más multas por el desobedecimiento de las personas. ¿Ah, sí? Sí, salió en las noticias esta mañana, van 700 y algo de multas. Yo no sé, sinceramente, lo que pasa por la cabeza de la gente, ¿no? O sea, no sé, incluso me preocupa lo que pasa por la cabeza de los padres, ¿no? Al permitir un poco o sea, el tema de la desobediencia de los hijos. En fin, yo creo que tiene un límite, ¿no? No es una cuestión de que es que hacen lo que les da la gana, no. Vamos a ver, hay una responsabilidad importante y los padres además tienen que saber que esas multas que caen a esos adolescentes menores de edad le van directamente a ellos, ¿no? Entonces parece que no hay esa conciencia todavía, ¿no? Creo que todavía no lo toman serio, pero creo que a medida que va pasando los días, pues la gente como que va como reaccionando. Bueno, ¿tu país natal cuál es, Liz? Venezuela. ¿Qué sabes de tu tierra? ¿Qué sabes de cómo están las cosas allí ahora mismo? Bueno, allá está apenas llegando el coronavirus. En mi estado, de donde yo nací, no hay todavía afectados, pero lo que todos vemos es que hay médicos pensando que pues la tasa de mortalidad quizás va a ser un poco más grande. Sin embargo, pues ya llegó ayuda de China ayer. Es curioso, porque todos estos países que todavía no tomaron medidas, me sorprende que viendo lo que está pasando en gran parte del mundo, no se adelanten a esas medidas. Quiero decir, que estén tomándose con cierta laxitud todavía el hecho de decir, oye, que mirar lo que está pasando en nuestros países, ¿por qué no nos adelantamos y evitamos llegar a la situación de estos países?
está como un poco los países con una falta de reacción, a veces incluso preocupante, ¿no? Sí, yo creo que es porque al principio se regó la voz de que era una simple gripe y no vieron que era como más, se corrió como pólvora. Claro. Creo que Pepe, tú que estás con nosotros, puedes preguntar cuando quieras a nuestra amiga Liz, ¿eh? O sea que estamos en una tertulia No, de tres, ¿eh? en Venezuela, vamos a ver, en Venezuela, Liz, encantado de conocerte. En Venezuela están empezando ya con la cuarentena también, ¿eh? Te lo digo porque hoy a la mañana he estado hablando y tengo un primo que está allá, que fue a arreglar, aunque está viviendo aquí en España, fue a arreglar allá unas cosas y se ha visto atrapado y era para estar ya aquí en España o venirse los 3 días y de momento hasta el mes de mayo nada de nada, o sea que está todo parado también y todo. Esto es global, esto es global. Una pregunta, chicos. ¿Tenéis familiares, amigos, conocidos que estén en situación de haber estado viajando y estar bloqueados en esos países para poder volver a casa? ¿Tenéis alguno de vosotros, algún familiar o amigo? bueno, No, habla, Liz. no, que yo, por ejemplo, no, hasta ahora no creo que han tomado previsiones. ¿Y tú, Pepe? Yo ya te digo, este familiar mío, un primo carnal muy querido además, porque hemos crecido juntos y aunque ahora está viviendo en España, pero ha tenido que ir allá y se ha visto atrapado allá. De momento no tiene manera de venirse para España de nuevo. Una situación compleja, desde luego. Bueno, yo quería aprovechar para dar a conocer a nuestra amiga Liz, que es, como decía, una gran profesional del mundo barista. De hecho, la última vez que estuvo en Galicia estuvo participando en un evento que hubo en Pontevedra, que si no me equivoco organizó Diego Campos de los Canalla Coffee y toda esta gente, si no me equivoco. Y además has sido campeona de España o algo así. Cuéntame, ¿cómo es tu vida profesional? Bueno, ahora ejerzo como barista y como chef pastelero. Uh-huh. Y sí, gané hace 2 años, creo. Sí, gané de campeona nacional de España de Aeropress. Y un segundo año también, anterior, también había quedado de segundo lugar. Cuéntale a la gente qué es lo del Aeropress. La Aeropress es un método de extracción del café que es como una jeringuilla, ¿verdad? Donde colocas el café todo de golpe y con un server o una jarrita le echas el agua y para extraerlo lo pulsas así como si bajaras una jeringuilla. Uh-huh. Entonces el único método de extracción, después de la máquina de expreso que conocemos todos, que tiene campeonatos mundiales. Entonces, bueno, yo quedé aquí de Forum Café. De campeona. ¿Y qué es lo que tienes que hacer bien para que ese café sea mejor que otro? Quiero decir, ¿cuáles son los elementos que influyen a la hora de hacer un buen café y ganar un campeonato con un Aeropress? Bueno, controlar las variables, el tipo de agua que usas, la temperatura y por supuesto seleccionar un buen café. En esos campeonatos te dan un tipo de café específico y ahí es donde tú tienes que hacer la magia con el que te dan. Bueno, ¿en Venezuela hay buen café? Sí, claro. ¿Sí? No sé, aprovecha para hablarnos de él. ¿Qué tiene el café de Venezuela? Bueno, ahora en Venezuela se está trabajando como por la crisis. Mucha gente se ha visto obligada a los campos. Uh-huh. Y el café ha sido como una herramienta para poder mejorar en su cosecha. Pero debido al tipo de gobierno, pues el café no puede salir. Pero en cuestión técnica, y como se está mejorando la cosecha porque se trabaja que sea todo orgánico, ha mejorado un montón. Nosotros tenemos finca de café y por eso hablo con propiedad. Ah, ¿tú tienes finca de café allá? ¿Sí? Sí, mi madre tiene su finca
y por eso sabemos, o sea, los conocimientos que llegan de afuera para mejorar el cultivo. Ahora, Y dices que actualmente, con la actual política, no puede salir el café de Venezuela. ¿Cómo es eso? no, el café verde, para que puedas, por ejemplo, si yo quiero tostar aquí en España café de mi finca, el café verde no puede salir de Venezuela. ¿Y O eso? sea, está prohibido, es controlado porque se vale según la bolsa de valores, el café entra. Ay, cuánto daño nos hace la política en general. Y las malas decisiones. Es una pena. Y aparte de eso, es una grandísima repostera. Os recomiendo que la sigáis en Instagram, Divina Dulcería, ¿verdad? Sí, Bueno, porque tú, tu otra pasión y profesionalidad la aplicas a la repostería, ¿no? sí, claro. Y a la cocina también, pero dejé la cocina, los salados a un lado y me dediqué en los dulces. Y estás trabajando, precisamente te dedicas a eso, no solamente como barista, sino también Sí, trabajas sí, con... también ¿En qué a establecimientos la trabajas pastelería ahí? que barista. ¿Y en qué establecimientos trabajas ahí en Barcelona? Trabajo en Camelia Art Café, es una cafetería de café de especialidad que está ubicada en Sagrada Familia. Y le damos un valor a las cosas porque trabajamos con todo orgánico y todo es de una segunda oportunidad. Desde las tacitas donde tomamos el café tienen más de 50 años, todo es de una segunda oportunidad. Qué bonito, sí señor. Liz, Muy bien. te agradezco mucho que estés con nosotros un ratito aquí, este atraco que te he hecho ya un poco en estos días de que te unieras a nosotros para contar tu experiencia, saber un poquito lo que están pasando, las cosas como están pasando allá en Barcelona gracias a ella. Hablaremos con más gente que está en Cataluña a lo largo de estos días, ¿vale? Pero quería agradecerte de corazón que estés con nosotros aquí y volveremos a hablar para conocerte un poquito mejor profesionalmente, ¿te parece? Claro que sí, vale, muchas gracias a ustedes. Un beso enorme, ¿eh? Un beso, Adiós. Liz, un placer. Chao. Adiós. Bueno, no sé cómo se corta la comunicación con Liz. Yo lo corto aquí, ¿vale? Cuelga tú. Bueno, pues qué gusto hablar bueno, está por ahí también Yolanda Salvado que saludamos, Gonzalo Casal, café y bollo, se está en bucle, Pepe. Quiero un perro. Lito Casal, Y Raquel Minde, ¿dónde que voy? No vayas, Raquel, porque estos días están cerrados, precisamente, ¿vale? Camelia Café, Claro. ahí en Sagrada Familia. Pero una grandísima profesional, Liz, de verdad. Toma de boa nota. Bueno, Pepe, estamos de novo contigo. Estos días estarás facendo, xa o fas habitualmente, pero estarás facendo receitas por un tubo, non? Pois sí, a verdade é que estou facendo. Mira, onte incluso estive facendo estuve grabando en vídeo. Pero oiches, vou a publicar igual. Ten un montón de fallos, de defectos e tal, porque ti non sabes o complicado que é un mismo ser o operador da cámara e ao mesmo tempo estar facendo a comida. Pero non te... Hay situacións onde solo se ve a manga da camisa. Bueno, pero como estamos en aprendizaxe, eu vou a publicar igual, porque así, se algún día me sale mellor, dirán, mira aquel tonto que facía antes e ahora, bueno, parece que algo se corrixiu. Sabes o que tens que facer, Pepe? Tens que falar con Víctor Obandullo, que ten moi abandonado o seu blog, o noso... Abandonou uno de O primeiro videoblogger que existiu é Víctor Obandullo, Víctor Blanco, que imos a falar tamén estes días, que facía ademais unhas videorecetas, eu sei que as fai, unhas videorecetas espectaculares, aparte de cociñar moi ben. Entón, pídelle asesoramento aí a Víctor, vale? E a ver si, joder, teñades que montar unha especie de receita, eu deixo aí no aire, vale? Os que sodes Mira, cociñeiros. vouche dar unha nova en exclusiva. Atención, Vouche dar exclusiva. unha nova en exclusiva. Estamos mirando o noso amigo Mariano e eu Ajá. de montar un canal en YouTube con, non sei, o Cocina con Mariano ou unha historia así. Medo me dá. Onde o vamos pasar ben, onde a idea é invitar amigos, e podemos, bueno, Está contestando... está todo en proyecto e toda esta historia, pero a ver o que sai de aí. Está contestando Víctor, di que ides listos. Pero vamos a ver, Víctor.
pero vamos a ver. Ides listos, pero Víctor, por Dios, por Dios. Pero Víctor, Oye, decía que... que... Todo o que tú vales. Oye, aproveitando, tedes que facer unha cousa, igual que fan os músicos, vale? Isto o deixo aí no aire, podía ser divertido, non? Unha especie de videoreceita entre 4 ou 5 cocinillas que sodes vos, con tramos distintos, vale, de cociñado de cada un de vos, colgar o vídeo, pois facendo a primeira parte pois Mariano, a segunda parte ti, a terceira parte Víctor Blanco, a cuarta parte Conchi, bueno, eso. E facer unha receita combinada con distintos cocinillas, podía ser divertido, non? Podía ser, sí. Eu aí o vexo, porque o dos bandullos salvaxes... Oixes, que sea como Víctor é o que ten a experiencia, que sea o director da orquesta. Claro. Víctor, non decías que te aburrías? Yo sí que me aburro. Bueno, pois o sea, que estás preparando receitas para estes días, non? Estás facendo cousiños con vídeo tamén e todo sí, eso. Sí, adonte o vídeo é estrafalario, non? Pero a receita saliu niquelada, é un arroz con polvo, estaba espectacular. Era un arroz así a medio paso entre un risotto e un arroz caldoso, bueno, non era nin chicha ni limona, pero saliu espectacular. Un arroz de polvo, como din en Portugal. Un arroz de polvo, como din en Portugal. Arroz de polvo. Entonces, porque eu sempre suelo ter no congelador algunhas patas de polvo, non sabes? E a auga de cocelo guardada tamén, non? Porque un arroz de polvo sin auga de cocer o bicho non é absolutamente nada. Bueno, non está malo, pero non sabe exactamente igual, non? E aí estou mirando mañá, seguramente farei algo con conservas tamén para o noso amigo Emilio. E bueno, vamos entreténdonos así. Ves, mira o que di Conchi, non vale aburrirse. Di a papi que che ensine o meu vídeo de manualidades. Pois, sí que o publicou hoxe a mañá. Sí, despois ensino, cho. No, ahora. Raquel di que mandemos tupper. Eso podese mandar, porque se pode, haberá que estudiarlo, Pepe. Imos a intentar non mandalos, vale? Para que non teñan que traballar demais os repartidores e todo isto. Oiches, en lugar de facer pa 2, facemos pa 10 ou 12. Oiches, teño sabes que estou nos bandullos salaxes, non? Unha peña gastronómica que temos aquí en Ourense. O meu amigo, moi bo amigo Luis Robles, é un especialista en arroces, macho, en paellas. Pero dai o mínimo facer unha paella para 4 que para 40. Sálelle niquelada. Que non é nada fácil, Tenlle a medida tan tomada que son unha gozada. Eso non é nada fácil, O tema dos arroces... No, porque facer para 4 ou 5, bueno, vas tirando, pero cando eu a máxima que fixen foi para 15. Non saliu, bueno, saliu bastante ben. Pero xa ten feito para 50, Bueno, en todo caso, tedes un montón de receitas interesantes no blog de Pepe, vale? Nas pequenas viaxes, aí desatopar un montón de receitas interesantes, moitas delas con conservas, xa temos falado no programa, desa gran aposta que fai Pepe polas conservas, que me parece interesantísima. Eu xa o facía, pero dende que Pepe fala tanto do tema das conservas, aínda as utilizo todavía máis. Gústame moitísimo probar a cociñar, en serio, incluso aproveitar... Porque además... aproveitar as salsas que traen as propias conservas e todo eso. Non se pode, na lata non se pode tirar nada. Incluso xa as que veñen en escabeche, pois, depende, por exemplo, de bonito, depende das latas que abras. Pero aproveitar ese aceite para facer unha mayonesa, eso é espectacular con ese aceite. Non se pode tirar o líquido de goberno das ameixas ao natural nin a dos berberechos. Eso hai que aproveitalo na preparación que tú estés facendo. É unha aposta por poñeras en valor, porque ademais temos unha conserva espectacular. O que si recomendaría, bueno, sempre cando o bolsillo permita, porque son un pouco máis caras, é comprar conservas galegas, non? Claro. Pero bueno,
Eso xa queda o arbitrio de cada un, non? Bueno, aquí di Liz que a axudante é mellor, sí, un pouco inquieta, pero bueno. Di Emilio que boísimas todas. Bueno, Pepe, antes de entrar na reta final na que che vou a facer as preguntas comprometidas, vale? Imos a poñer... bueno. Sí. Sino que Bueno, tú pregunta, oyeches, Sí, tú pregunta o que queires que eu contestarei o que me dé a gana. Xa o sei, é a historia da nosa vida, Pepe. Así nos vai. Veña, escólleme outra canción. Vamos a alegrar un poquinho aquí esta recta final. Contame, dime, que poñemos? Pero eu son moi tristón cas cancións, hombre. Bueno, pois pensa en algunha movidiña. Eu que sei. Non sei ahora así. Pillarme, eu son moi apagado cas cancións, gustame a cousa con moita calma. Calquero diría, porque este non para, xa vos lo digo, Oh, A ver, estou lendo aquí comentarios, Isa di que normal, é unha nena, bastante quieta está, bueno, sí. Lito Casal di, xa si eso imos picando algo. Claro, pois aproveitade que está a sesión Vermú. A ver, unha canción de sesión Vermú, Pepe. Vermú. hombre, vamos a alegrar esto. Hombre, Medo me esa dá. como era, xa que non podemos sair da casa, aquella de la playa e la María Isabel. Que era Fórmula Quinta, eso, era, ou quen era? Sí, que Fórmula Quinta ou los Diablos, non A sei. ver, ok, Google, Eva María, hombre, Eva María. Xa que falas de Fórmula Quinta. ponme Eva María se fue. Perfecto. Eva María de Fórmula V. Lo pongo Fórmula en 5. YouTube Music. Ahí vai. Veña. Ahora sona, Ahí está, veña. Aí estamos. Todos a bailar, La, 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 la. Eva María se fue buscando el sol en la playa. Con su maleta de piel y su bikini de rayas. Ella se marchó y solo me dejó recuerdos de su ausencia. Sin la menor indulgencia, Eva María se fue. Pasó las noches así, pensando en Eva María. Cuando no puedo dormir, Rosalía, sé buena conmigo, hombre. Venga, todo. qué bonita está bañándose Pues la elijo yo. en el mar, tostándose en la arena. Mientras yo siento la pena de vivir sin su amor. ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? Ai, que canta ignorancia hai, Pepe. Están dicindo por aí que escolla a música Rosalía ou Noemí. Que non, Sí. Sí. Este é o momento... Coido que é millor. Este é o momento Pepe Oliveira. Si necesita de mí y si es amor lo que siente. Ella se marchó y solo me dejó recuerdos de su ausencia. Vamos, Pepe. Ves a experiencia que eu teño de estar apoiado na barra e movendo a cabeza, non? Tiras dos de apoyarse na barra, entón, non? Dos de acodar. Home, claro. Para hacer levantamiento de peso. Bueno, mira, aí Isa polo menos está cantando por estricto, que está moi ben, Gonzalo, Sí. a pastilla xa tomei, Estaba dicindo aí, Conchi, que te puxeras a bailar, Bueno, imos coa recta final e imos coas preguntas comprometidas, vale? Como lle fixen onte o noso blogger e amigo Emilio Vila, vale? Primeiro, tres pratos, o ranking dos tres pratos que máis te sorprenderon nos últimos tempos, vale? Pratos de lugares onde fuches que te deixaron agora mismo como referencia para ti. Vamos a ver, quedome en xeral cas texturas que lle dan aos peixes. Ajá.
acordo como era moi ben, non que fixeron ali en casa de Miguel, que era con que non me acordo moi ben, sinceramente, que non me acordo moi ben como era, pero ese sí que me gustara moito. Non sei, cualquier arroz. Cualquier arroz. Pero algún en especial que teñas recordo del de decir este espectacular? Teño un bo recordo de hai un montón de anos dun establecimiento que había aquí en Ourense e que preparaba un arroz con bogavante que aquilo era espectacular. Ajá. E que local era? O home era cociñero. Que local era? Chamábase El Alcázar, era un local moi pequeniño, cun comedor moi pequeno. O home era cociñeiro, non sei se era no hospital ou en Piñor ou algo así. E tiña ese localciño. Tiñas que encargar o arroz con antelación, non, porque o home traía unhos bogavantes espectaculares, e tiña o bordado, ademais. Tiña o bordado. Ese sí que o teño no recordo. E o primeiro no ranking, un prato que te deixou completamente descolocado nos últimos tempos en todos os sitios que fuches a probar e todo eso, cal sería? Gústame poñelos así en estos... Joder, pero tú de que vas? Tú de que vas? Que bueno, me deixara así... Mentras pensas sigo lendo, Nieves que di que máis de monte que as cabras, o que daría por un paseo pola praia, Eva María se fue. Isa que di que rico, meu prato favorito, arroz con bogavante. Bueno. Mira, vouche dicir, inda que non son moi de sobremesas, sí. Vouche dicir dous sobremesas que si me deixaron, son desas que se poñen no prato e dices que non se acaben nunca. Ajá. Unha é a torrixa de Miguel González. Volve a sair a... Que volve a sair a palestra a torrija de Miguel González. Exactamente. E a outra é unha filloa cunha escuma de aguardiente que prepara Carlos Javier, alá no Merenzao. No Merenzao. Pois aí están eses... Unha filloa rechea cunha escuma de aguardente. Bueno, está pues, espectacular. Temos... que son dous postres os que dices que non se chacaban nunca no prato. Pois o ranking de pratos xa está. Imos co ranking de establecementos. Os teus 3 establecementos de referencia. Bueno, vamos a ver. Aquí voume referir a Ourense. En xeral, o sea, a min váleme en xeral, por toda Galicia. Voume referir a Ourense e vou dicir 3. O orden no que os diga non significa que están por riba. Non se molla, Pepe. Non queres facer ranking. No. Veña, dalle. Porque son todos cociñan moi ben, home, todos cociñan moi ben. Vouche dicir, podíache dicir máis de 3, Xa o sei, pero só teño que dicir 3, vouche dicir Nova, Miguel González e dentro de cociña tradicional Outarelo. Pois aí están os 3. E agora ven a máis chunga. Bueno. Os teus 3 chefs, cociñeiros ou cociñeiras favoritos. A ver. Amigo, sí, está, no, sabedes que pasa? Vou vos contar unha anécdota. Mira, estou desabrochando que me están entrando sí, sudores. Xa o sei, ahora mentras suda Pepe, vos conto. Noemí ten como un toque, vale? O seu toque que ten que preguntarche sempre que prefires, isto ou isto? Gústache máis este ou este? Non che poden gustar os dous. No. Ela ten esa manía de que tes que elexir sempre. Eu non son capaz de elexir moitas veces, porque hai moitas cousas que me gustan igualmente. Pero ela ten ese toque, Non vale, nin dous, nin ningún. Non, tens que escoller sempre un. Solo uno nin ningún. Mira, José Manuel, dime. José Manuel, vou deixar fora a estes que sabemos sempre. Sí. Sí. E vou nombrar a un que me parece que moito a pena nombralo, que é Javier Fins. Ajá, do Taraso Atlántico. Taraso Atlántico, Pedro Lalo, que de Auriga, de Cociña Ourense. E gústame moito como fai as cousas. Vouche dicir dous a Limón.
Luis Romaní e Gabi Conde. Un de Sibaris 2.0 e outro de Portobello Aurea. Bueno, pois aí está, ese é o ranking de escollidos para No, Pepe bueno. Oliveira. Porque, oiches, tú sabes que a miña idea é os que xa están encumbrados non necesitan moita publicidade. Non, porque xa sabemos que son máis que coñecidos, pero bueno, está Claro. ben Entón, o que darlle esta... O que temos é que axudar a xente que é moi boa, que está aí, E agora vouche facer unha pregunta máis persoal, vale? Para pechar esta entrevista. Dime. Porque hoxe quería facer este comer e falar live a la limón con Pepe e outra persoa. Quen é para ti Conchi Zúñiga? Quen é Conchi Zúñiga? Para ti. Pois, Conchi Zúñiga posiblemente é do mellor que me leva pasado nas redes sociais. O coñecela foi fantástico, unha persona amable, que sempre está disposta, que está aí, que ves que rezuma cariño. Eu penso que destas persoas que solo por elas merecía a pena estar nas redes sociais. Ela sabe que eu a quero moito tamén. Non sei que máis che podo dicir dela. É simplemente magnífica, sencillamente magnífica. Aí queda eso, Conchi, que che vou a decir que non sepas. Conchi, que a ver se estes días conseguimos solucionar os temas técnicos e podemos tela tamén aquí en directo. Bueno, Pepe, como queremos que a xente baile, disfruten esta recta final do Comer e Falar Live, imos a permitirlle a Rosalía, neste caso, que interviu menos no programa porque non estivo aquí todo o tempo co fuciño posto. Bueno, deixamos que poña a música, exacto. Quen decide a canción final? A ver, tedes que poñernos de acordo as dúas. Ten que ser algo para que a xente baile e o pase ben, Pedro Lalo, un bico grande que anda por aí tamén. A ver, veña, que canción pedimos? Temos que poñer unha canción divertida para despedirnos. A ver. Está pensando. Pepe, mentres tanto, vouche agradecendo de corazón, como sempre, que non haxa máis que decirche, Pepe, facemos isto, e xa estás dicindo sí antes de que remate. E iso nas persoas agradecese moito, e nos amigos máis, porque sabes que sempre podes contar con eles. Estes días é un bon... Oiches, cando toca o gaiteiro hai que mover os pés. Aí está. Estes días é tamén unha oportunidade fantástica para lembrarse desa xente que apreciades e que botades de menos de verdade, que vos gustaría estar tomando unhas cañas, un licor café, ou o que faga falta con eles, pois acordarse moito deles. Si conseguimos, insisto, que a través de isto pois consigamos que nos vexamos, nos escoitemos e fagamos un pouco máis levadiro todo isto, esa é a nosa intención. Nos imos a voltar, se sabedes, ás 8 da tarde. Xa vos podo adiantar un dos invitados, vale? Fran Cañotas, que coñecedes todos, presentador da TVG, que estreaban onte o programa Come a Comarca, no que tiven a oportunidade de participar como asesor gastronómico, e que estreábase onte. Falaremos con Fran desa nova experiencia, dese novo programa que se comezou a emitir onte na TVG. E tamén teremos conexión con algúns amigos e amigas noutros puntos do mundo, vale? Tamén como fixemos agora con Liz fai un momentiño, tamén faremos esa conexión para un poquinho coñecer como están vivindo todo isto, vale? Pepe, de corazón, de verdade, moitas grazas, de verdade. Permítesme un minuto? Sempre. Non, simplemente este minuto é para volver un pouco a nosa conversa do principio, tratar de que a xente se conciencie do que temos que facer, do que é a nosa obriga e a nosa responsabilidade. E digo isto porque quero facerlles unha reflexión. Eu xa mañá salín a sacar a cadeliña á calle e encontrei o meu irmán que iba a buscar o pan, non? E é unha tristeza ter que falar de acera a cera co teu irmão, o non poder acercarse. E é unha tristeza que teña que ver as miñas netas pois por Sky ou por unha videochamada de WhatsApp e toda a historia. Cuanto máis pronto volvetades todos na casa, máis pronto imos a salir desto. José Manuel, moitas grazas. Grazas, querido Pepe, canta razón tes. E algo tamén moi importante que decía Isa, chamade moitos abuelos, Dades unha chamada, preguntades como están, e preocupadevos polo seu estado, sobre todo por levantarlles o ánimo e levantarnos o ánimo mutuamente. Pepe Oliveira é un crack, lembrado o seu blog, As Pequenas Viaxes, lede aí moitas receitas para facer estes días que seguramente que teredes. E Pepe, toca escoller a canción que di Noemí,
Di que tes que Veña. Di Noemí que tes que bailar, vale? A ver, Noemí. Noemí, que optimista eres. Xa o sei. Que canción queres, Noemí? A ver. Tusa. Dios. Eu bailo sentado. Pepe, temíame isto, vale? É o que ten... Vos vou a contar unha cousa. Estas dúas rapaces de aquí son xente maravillosa, que a esta lle gusta a CDC, a aquela lle gusta a Creedence, ZZ Top. Pero claro, de repente vai Noe e me pide isto. Alá vou. Ok, Google. Ponme Tusa. Claro, te pongo Tulsa en YouTube Music. No. Ok, Google. Que no. Que me pongas Karol G. Tusa. Perdona, todavía no sé cómo ayudarte. Mejor. Ok, Google. Ponme la canción Tusa de Karol G. Y Nicki Minaj. De acuerdo, creo que te puede gustar esta selección de Karol G de YouTube Music. Ok, Google. Pon Tusa. Pon Tusa de Karol G. Oye, nos llevamos a ¿Quieres pagar esa decir pon rapaza Tusa de hoxe. Karol G? Ok, Google, sí. Tusa de Karol G. Te lo pongo en YouTube Music. Esto solo nos pode pasar a nós. Ahora sí. Pepe, gracias. Un bico enorme. Un bico enorme para todos vos. Gracias a todos y a todas. Selección musical de Noe. A bailar todo el mundo, veña. Voltamos a 8 da tarde con Comer e Falar Live. Todos aí puntuais a cita, vale? A bailar, veña. Se cansó de ser buena, ahora es ella quien los usa. Que porque un hombre le pagó mal, ya no se le ve sentimental. Dice que por otro más no llora, no. Pero si le ponen la canción, le da una depresión tonta. Llorando lo comienza a llamar, pero él la dejó en buzón. Será porque con otra está pidiendo que otra se puede amar. Pero hice todo este llanto por nada. Ahora soy una chica mala. And now you kicking and screaming a big toddler. Don't try to get your friends to come holla, holla. Ayo, I used to lay low. I wasn't in the clubs, I was on my J.O. Until I realized you were epic fail. So don't tell your guys that I'll see a bail. 'Cause it's a new day, I'm in a new Graciñas a todos y a todas. Ímonos. Chao a todos. Chao. Hey yo, tell them to back off.